Bo día a todas, de novo. Estaba comentando hai uns minutiños coa nosa seguinte relatora que subirá a este escenario despois dunha conferencia como a que nos deu Carlos Escolari impón moito. Pero temos agora o privilexio de que nos acompañe ela, Begoña López Soto. Begoña é catedrática de Lingua Inglesa no IES Fernando Esquío, en Neda, A Coruña. Iniciouse no traballo das bibliotecas escolares no IES de Porto do Son no ano 1995, ano de inauguración dese centro. É a responsable da biblioteca do seu instituto dende o 2006, xa unha longa traxectoria, e ten participado en docencias sobre xestión e dinamización das bibliotecas escolares e sobre o proxecto Meiga, moi especialmente. Colaborou coa asesoría de bibliotecas escolares no deseño do programa de xestión Cojabe Escolares e imparte docencia no curso de formación do programa En Platega. Moitas gracias, Begoña, por estar hoxe aquí con nós. E estamos aquí pois, para falar un pouquiño, resolver dúbidas e inquedanzas que poidan xurdir sobre este cambio no software de xestión bibliotecaria de Meiga a Cojabe Escolares, que é o que se está empezando a implementar nas bibliotecas escolares galegas. Bueno, non sei se temos xa disponible a presentación. Sí. Bueno, que é Coja e que é Cojabe Escolares? Coja é un sistema de xestión bibliotecaria dos máis avanzados e dos máis empregados en todo o mundo e o primeiro desenvolvido con software libre. Facilítanos a xestión de calquera tipo e calquera tamaño de biblioteca. Cojabe Escolares é unha versión dese Coja original que está adaptado ás nosas necesidades, as necesidades das bibliotecas escolares galegas. Que vantaxes nos ofrece Coja fronte a outros programas de xestión bibliotecaria, como pode ser Meiga, por exemplo? Pois unha das principais, penso que unha das que máis agradecen as persoas que xa están traballando con este novo software, é que é un sistema baseado na web. Polo tanto, pode utilizarse dende diferentes navegadores, dende múltiples dispositivos. Xa non estamos necesariamente tendo que traballar soamente nese ordenador no que temos instalado Meiga, e tampouco necesitamos instalar ningún software específico en ningún dispositivo porque accedemos a través directamente do navegador, conexión a internet, un navegador e accedemos a URL onde nos logueamos cos nosos credenciais de usuario e podemos utilizar este novo software dende calquera dispositivo. E iso facilita moitísimo toda a xestión porque podemos incluso estar facendo préstamos de evolucións pero tamén catalogando outra persoa na biblioteca ao mesmo tempo ou noutro espazo do centro. Permite tamén traballar con varias pestanas abertas simultaneamente, proporciona moitísimas máis ferramentas que outros programas de xestión bibliotecaria, como, por exemplo, creación e exportación de lotes de etiquetas ou creación de listaxes públicas ou privadas, creacións de boletíns, de xestión e creación tamén de mochilas viaxeiras, moitas outras ferramentas que outros programas de xestión bibliotecario previos non nos permitían facer todas estas tarefas. Axiliza, ademais, outra das cousas que tamén sinalan como unha grande mellora, que axiliza moitísimo o préstamo e a devolución dos exemplares gracias a un sistema de identificación mediante códigos de barras que identifican a cada un dos ítems da nosa biblioteca. Tamén simplifica enormemente o proceso de catalogación derivada porque todos accedemos a un catálogo común e incluir un rexistro catalográfico, é dicir, incorporalo á nosa biblioteca, é moi doado e moi rápido, realmente. Bueno, que debemos saber sobre ese proceso de migración? Pois que, en primeiro lugar, os técnicos que van facer esa migración da base de datos dende Meiga á Coja teñen previamente que analizar a base de datos que xa tedes creada en Meiga. Tras ese proceso de análise desa base de datos, eles contactan con vos, co responsable da migración do vosso centro, que habitualmente é o responsable da biblioteca, aínda que, nalgúns casos, se pode delegar esa tarefa noutra persoa. E vos comentan un pouquiño cal foi o resultado desa análise por si houbera que corrixir algún rexistro concreto ou algún campo de algún rexistro catalográfico concreto antes de proceder a facer esa migración. Despois, faise efectiva esa migración, é dicir, é cuestión dunhas horas, un día, quizáis que non podemos empregar ese sistema de xestión, nin Meiga, nin Coja, pero é, xa vos digo, cuestión de
un día, 2 como máximo, e a partir de aí xa comezaríamos a traballar con novo software, con Coja, e iniciaríamos a colocación dos códigos de barra que nos facilita o programa. Vale? Insisto en que iniciaríamos esa colocación dos códigos de barras porque é unha dúbida habitual que atopamos que hai responsables de biblioteca que creen que teñenos que ter colocados rapidamente, en cuestión dun mes, ou que non se pode utilizar un novo software de xestión sen ter eses códigos de barras, e non é así para nada. Iniciamos esa colocación porque é realmente o que logo nos axiliza a circulación dos fondos, os empréstitos e devolucións, pero non é necesaria para facer préstamos e devolucións en absoluto. E, por último, xa cando xa estamos empregando o novo software, catalogamos un exemplar e facemos o que xa viñamos facendo con Meiga ou outros programas de xestión bibliotecaria, que é colocar a pegatina coas asignaturas no lombo do libro, non? Pois a pegatina que se vai xerar é exactamente a mesma, e a maiores imprimiremos e colocaremos tamén unha pegatina co código de barras que identifica a ese libro. Vale? Bueno, a gran dúbida en moitos casos tamén é cando fará a migración da base de datos de Meiga á Coja ou centro educativo no que eu estou traballando agora. E o certo é que, de momento, o que sabemos é que está prevista a migración das bases de datos de Meiga a Coja dos centros, a Coja B escolares, dos centros Plan B nos próximos cursos. E a Asesoría de Bibliotecas Escolares sempre contacta previamente cos centros e con tempo suficiente para organizar esa migración. Vale? Pois, por exemplo, os centros que están facendo a súa migración este curso, xa nos, dende a Asesoría de Bibliotecas Escolares, contactamos con eles a finais do curso anterior, vale? Para que teñades tempo suficiente para contactar cos técnicos, que son os que vos van facer a migración, axendar unha data para esa migración, resolver calquera dúbida. Bueno, a verdade é que é un proceso moi acompañado e moi guiado. Vale? Tamén se ofrece formación vía Platega para o responsable da biblioteca ou o responsable da migración. É dicir, é un proceso totalmente guiado e acompañado tanto polos técnicos como por nós, pola asesoría. Se queredes saber un pouquiño máis sobre como é este novo software, tedes moita información ao respecto na nosa páxina web. Na columna da esquerda hai un segundo bloque que se chama Coja B escolares, ou se queredes podedes escanear o código QR, xa vos leva directamente a un documento de preguntas frecuentes. E, ademais, podedes acceder tamén no segundo enlace aos recursos e aí tedes todo o banco de recursos que temos ata agora de Coja. Vale? Temos tutoriais en PDF, temos videotutoriais temáticos, temos acceso habilitado ás webinars que se fixeron ao longo destes 2 cursos. Bueno, un montón de información e de recursos moi interesantes por si queredes ir sabendo previamente como é un pouquiño este novo programa. Vale? E, por suposto, calquera dúbida que teñades ou calquera cuestión que vos poda xurdir, tanto se estades xa en proceso de migración como se estades á espera, pois estamos, a Asesoría de Bibliotecas Escolares, encantados de atender todas as vosas dúbidas ou inquedanzas ou suxestións. Podedes contactar con nós sempre que o necesitedes por teléfono ou por correo electrónico. E xa, sin máis, pasolle o turno de palabra a Begoña, que é toda unha experta en Meiga, agora en Coja, e que está aquí para contarnos un pouquiño por riba cales son esas ventaxes e esas diferenzas, non? Que quizáis é o que máis nos inquieta agora, e resolver todas as dúbidas que poidades ter. Moitas gracias e moitas gracias, Begoña. Gracias. Boas. Hai tantísima xente que dá un pouco de apuro, non? Porque eu tiña pensado facer algo práctico, porque cando vimos este tipo de xornadas, encontros, pois ás veces os relatores falan así de un xeito moi xeral, eu tiña pensado, bueno, pois entrar nas tripas, non? O que pasa é que con tantísima xente eu penso que ou ben estades acojonados polo que se ven en riba e non sabedes de que vai a cousa, ou ben xa estades en Coja, estades recibindo, bueno, pois a formación tanto en Platega ou mediante os webinars da Asesoría de Bibliotecas, e, bueno, pois estades, vides con dúbidas, non? Nos quedan 50 minutos, entón eu vou recortar para, bueno, pois para entrar, para facelo un pouco máis áxil. Si podedes poñer o que teño no ordenador, bueno, esta é a portada que teremos todos os usuarios de Coja, todos os centros que migramos. E, bueno, ao contrario de Meiga,
a portada non ten esos contidos que tiñamos nas caixas que nos daban información de campos os máis emprestados e que están aquí, os máis emprestados, e as últimas incorporacións, e non tiñan aqueles cadros de información extra que hai outros canles para telos. En primeiro lugar, dar as gracias á asesoría por contar comigo cando estaban valorando o emprego dun software libre, porque software libre significa que calquera dúbida que teñamos ou calquera inquedanza ou, por exemplo, se agora incorporamos centros tan dispares non só primaria e secundaria, senón escolas de idiomas, centro de formación profesional, escolas de artes e oficios, si esa tipoloxía de centros ten unha peculiaridade específica nos seus préstamos ou nos seus fondos, sempre se pode modificar. Entón, é un programa que está en crecemento. Entón, calquera modificación, iremos facendo, non? Entón, este é un Google Site que creei, eu son moito de facer tutoriais, e creei este Google Site que o teredes aí en Bescolar, cando accedades á información, á documentación das xornadas, e simplemente hai varias pestanas, e vou pasar por enriba delas, así moi por enriba, comentando un aspecto primordial. O máis importante dunha biblioteca escolar é a dinamización. Como achegamos aos rapaces o hábito da lectura, a recompensa de compartir lecturas e todas aquelas actividades que teñen que ver con emprego de recursos, fonte de información. Entón, toda esa labor que temos a cotío na biblioteca ten que ter un bon backwards, unha traseira conformada, porque se queremos facer un proxecto documental integrado ou precisamos traballar algúns valores ou algunhas efemérides que son interesantes para o noso alumnado ou dende o punto de vista de traballos transversais de distintos departamentos, se temos un catálogo de biblioteca útil, eficiente, vai nos ser un traballo moi doado. Entón, a busca de fondos por idade, por materias, por intereses dos rapaces ou das familias ou dos nosos compañeros, porque o programa de xestión de biblioteca ten que atender aos nosos clientes, como decía Carlos. Entón, os compañeros que precisan facer un proxecto sobre, bosques mediterráneos, ou algún compañeiro que quere traballar o conto de medo ou a poesía ou a oralidade, por exemplo, en oratoria. Entón, calquera proxecto que teñamos para falar de valores, de educación, de saúde mental ou de educación sexual, calquera temática, si temos un proxecto, un catálogo de Meiga, un catálogo de Coja conformado, vai ser útil. Non teremos que ir por as estanterías buscando eses fondos para sacalos ou levalos á aula ou facer unha busca física. Entón, cando estábamos con Meiga, cada un tiña a súa parcela. Eu teño dado varias formacións en centros que tiñan Meiga e teño dado Meiga. E claro, decirlle aos compañeiros como hai que catalogar, que, claro, calquera centro, calquer programa de xestión dunha biblioteca persoal, dunha fundación municipal, dunha escola, pode limitarse a título de autor e nada máis. E facemos os préstamos e xa está, xa cubrimos esa parte. Pero nas escolas é moito máis. Por iso, somos nós os docentes os que estamos metidos en bibliotecas escolares. Somos nós os que, cando ven un rapaz pola porta, Begoña, tes algún libro sobre fantasmas ou sobre sexualidade ou sobre identidade sexual? Ainda que eu teño moito da miña biblioteca na miña cabeza, non sempre estou eu ali. E os meus compañeros teñen que buscar esa temática, esa materia. Entón, cando daba a formación en Meiga, o que tiñamos era que cada biblioteca tiña o seu xeito de catalogar en función do que boamente tiña entendido e da formación que tiña recibido. Entón, o título de autor é fundamental, claro, senón non atopamos os fondos. Pero que pasa cando queremos
queremos falar de morte, non é o mesmo falar de dramas familiares ou de morte ou de adopción ou de calquera tema transversal que podades pensar con un rapaz de bacharelato que un rapaz de quinto de primaria. Entón, buscamos morte. Bueno, pois para quinto de primaria nos vais a ir a saga de Escarlatina. Ledicia Costas para eso nos provee moito material. Pero claro, o resto a busca con ese tipo de filtro é importante. Entón, o que temos agora, que tamén tiñamos en Meiga, porque Meiga nos facilitaba a creación de rexistros con portadas, resumos, materias, que son as temáticas de que trata calquera das obras, e incluso a sección, que era a idade, para quen se recomendaba esa obra. Entón, pensade que cando se creou o Meiga estaba pensada para bibliotecas municipais. Daquela, o que descargaban, a sección era infantil e adultos, nada máis. Non hai cousas polo medio, non? E incluso infantil, se non é o mesmo en preescolar ou as distintas idades que hai en primaria, non? Entón, o Meiga facilitaba esos campos para facer unha busca cruzada. E moitos de vos, seguramente que estivechedes subindo portadas, resumos, dende a asesoría ou dende a UAC, aportaban tamén vídeos dos autores, reseñas bibliográficas, e, tiñan un catálogo máis ou menos completo, non? Cubrindo esas necesidades, e que fora visualmente atractivo, porque os nosos clientes, cando teñen unha portada así, como a bandeira de San Simón, de Eva Mejuto, que aparece, de que trata? Aparece o franquismo, o vexo non se ve moi ben, os campos de concentración, Galicia, historia, a época na que se desenrola a narración desa historia, ou muertes perfectamente evitables, as sagas que tanto están enganchando os nosos clientes, claro, se teñen a portada, o resumo, incluso o enlace web, é moito máis atraente, sobre todo cando nos lles aportamos unha serie de fondos para facer unha escolla, non? Os que somos profesores de linguas, claro, os rapaces ante a dúbida de escoller de lectura obligatoria o Quijote ou a Celestina sempre van mirar as páxinas, claro, o peso é importante para eles. Ter un catálogo así, con moita información, é moito máis funcional para eles, a hora de escoller temáticas de lectura por prazer, e para nós, dende o punto de vista de facer un proxecto documental. Entón, despois iredes mirando vos o que hai. Seguramente que recoñecedes os campos de catalogación en Meiga. Entón, simplemente comentar que a catalogación era importante facela dende o punto de vista de catalogación derivada, porque outros profesionais do ramo nos vertían esos fondos. Pero despois, na nosa biblioteca, claro, nos metíamos que isto trataba de valores, ou trataba de educación sexual, ou metíamos a PDI do que estábamos a traballar cada ano, ou ben se ese exemplar tiña asignatura do autor, o que foi premio Jules Verne ou calquera outro, non? Entón, había unha serie de campos que eran imprescindibles e que son os que tedes, se estades pendentes de migración, son os que tedes que comprobar se os tedes ben. Porque un catálogo incompleto, só con título e autor, sin materia e sin sección, non é funcional. Entón, o que tedes que revisar é esos dous campos para facer despois unha explotación eficiente do que temos. Porque se non temos ese catálogo completo, a hora de facer unha mostra de libros ou de recursos para o 8 de marzo, para o 20 de novembro, para o 10 de decembro, para o 30 de xaneiro, esas temáticas de paz, dereitos humanos, claro, non vas a ir rulando pola biblioteca para topalos. Entón, comprobade sempre que esos campos, título e autor, autoridade, as materias e a sección son os relevantes, non? A diferencia que é o máis importante entre Meiga e Coja é que o Meiga era o noso, o que tiñamos para andar por casa. Entón, ás veces catalogábamos así con presas, porque, despois xa o rematarei, o xa o farei en outro rato, porque preciso devolver prestarlle a estos rapaces os libros. Entón, esos fondos que catalogábamos así, a prisa e correndo, despois van a influir na migración ao que vamos a publicar despois. Entón, a hora de catalogar, vos ensino este é o panel de catalogación, as tripas do programa de Coja.
en vez de tedes todo o panel á vista, bueno, pois vai ir por pestanas, o sea, a presentación é igual, non? A cuestión é que o que antes tiñamos particular e buscabades en meiga, que se golpes de luz, ou infamia, ou escarlatina, e viña unha entrada por cada un dos exemplares que tiñamos, por cada un dos ítems. Ahora, en Coja, o que temos é un título, un rexistro, un nivel bibliográfico, e o rexistro do que o teu centro, o meu, eu teño 10 exemplares, ti tes 15 e outros teñen 7. Que pasa? Que ese rexistro ten que estar ben. Entón, a modificación dese rexistro nos vai afectar a ela, a min e a todos vós. Entón, a hora de catalogar, temos que ser moi responsables, porque se eu esa obra a emprego para a PDI de Bosque Mediterráneo, como decía antes, vos non estades facendo o mesmo. Entón, o nivel bibliográfico temos que entender que o sumum que todos compartimos. Calquera modificación nel vai afectar a todos, non como en Meiga, que eu tiña os meus exemplares e tiña unha entrada por cada un deles. E despois, cada un tiñamos as nosas copias, e de feito eu entraba na biblioteca de Eva, vía que estaba ben conformado e lle daba ali, descargar no 2709. Entón, o absorbía e despois modificaba aqueles campos. Entón, tedes que revisar ese tipo de información. Entón, a hora de catalogar, facemos unha busca en catalogación, imaginádevos, eu entro aquí en catalogación e busco golpes de luz, por exemplo. Entón, vaime decir que nas bibliotecas escolares hai todos estes exemplares. Que pasa? Cal é a diferencia de cada un deles? Que as bibliotecas que migraron coas súas aportacións. Entón, aí estamos nunha fase de que hai cousas que están ben conformadas e outras que non. Ás veces aparecen títulos, todo en mayúscula, ou aparece sin o autor, ou aparece con algúns erros. Entón, cando catalogamos, miramos, comprobamos a ver cal é a versión que máis me interesa. Eu sou unha maniática. Entón, esta non a collería de xerais, así todo en mayúscula, porque parece que estamos berrando, non? Entón, buscaría unha que fora a máis completa e que coincidira coas miñas expectativas, o que teño eu na man, non? Entón, podo mirar a vista previa a carné, podo mirar o MARC, entón eu podo escoller calquera deles, non? Entón, unha vez de que escollo o que máis se achega, lle dou a engadir ítems, entón, me aparece este panel. Este é o que físicamente eu teño na miña biblioteca. Entón, temos que cubrir unha serie de campos que son os persoais, os locais da nosa biblioteca. Entón, por defecto, aparece a localización permanente, a localización actual. Eu lle poría aquí, sala de préstamo, porque vai estar ali. Se é un fondo histórico, o poñería noutro sitio. Pensade que o Meiga antes e o Coja ahora é o inventario do centro. Todo ten que estar aí catalogado. Que despois a ubicación é o Departamento de Matemáticas, porque son un solucionario, e, é preferible que este aí, o deixamos aí. Se é outro sitio, por exemplo, unha aula de tecnoloxía ou unha aula de PT, porque físicamente, para sempre xa máis, esa obra vai estar ali porque lle fai falta, para atender aos rapaces que van ali, se pon en ubicación. Pero, por defecto, a sala de préstamo é a nosa biblioteca. Vai aparecer a data de alta do sistema, despois aquí en fonte de adquisición, todos que sodes planbeiros, ao remate do ano, tedes que facer unha memoria. Entón, nos recibimos aportacións de fondos, dende Plan B, Club de Lectura, fondos para igualdade ou calquera outra aportación, un premio que conseguides del país ou del país del estudiante, calquera outro fondo, incluímos aí ese apartado, non? Orzamento de centro, o que seña, non? Despois, a asignatura correspondente á clasificación, a CDU profesional, sería 82N, por exemplo, ou hai centro, pero este sería o tello, non? Despois premeríamos aquí, poñeríamos cos, tal e como todos sabedes, as 3 primeiras letras do apelido do autor, a continuación, GOL
as 3 primeiras letras do título da obra, e, por último, o tipo, si o tipo de ítem é prestable ou non. Pensade que hai fondos que, bueno, pues, si puntualmente non se prestan porque se precisa telos nun sitio en concreto, bueno, pues, se fai constar. Entón, bueno, pues, é prestable e despois engadides, bueno, pues, tantas copias como merquedes, non? Non lle vou a dar máis porque xa teño abondo estos títulos. Entón, que pasa? Que cando, por exemplo, si buscamos unha obra que non temos, por exemplo, esta acabo de comprar, aínda non me chegou, vémonos mañá, entón, bueno, ou buscamos, imaginádevos, que non está, agora xa está aquí, non? Pero se a quero buscar porque non aparece nas nosas bases de datos, bueno, pois o temos moi fácil. Escollemos ao fondo na Biblioteca Nacional, en Rebeca, a Universidade de Santiago de Compostela e a Rede de Bibliotecas de Galicia, bueno, xa aparece por defecto. Entón, eu fago a busca aí. Antes tiñamos que abrir en utilidades, outras buscas, entón facíamos ese xeito, non? Entón, facemos o mesmo. Nos vai aparecer a obra, a incorporamos ao catálogo e xa estaría. Ben, entón, isto é o que tedes aquí neste tutorial. Entón, bueno, pues buscamos esta obra, non aparece, entón, bueno, pues os descargamos e tedes aquí esos campos que eu fun máis ou menos cubrindo dese xeito, non? Entón, non fai falta meter o número de rexistro porque a máquina xa nos vai dando ese número. Entón, unha vez de que temos incorporado, podemos meter aí unha serie de nota privada ou nota pública. As notas de calquera obra, vamos, é a miña opinión persoal. Bueno, pois pode ser que libro doado por, que sei, unha mestra que marchou, que xubilouse, ou esta obra empregamos para este proxecto documental integrado, ou seña, algo que é particular, porque este é a nosa pantalla. Isto é o que aparece no noso cole. Despois, no caso de, unha vez de ter a obra, bueno, pois o que temos que mirar é esa serie de pestañas. Vou buscar aquí, por exemplo, en catalogación, en buscar no catálogo, golpes de luz, por exemplo. Entón, imaginádevos que temos esta obra. Vas? Sí que vas. Entón, unha vez de que a incorporamos ao noso catálogo, sempre o que hai que revisar é, bueno, pois, si hai algún elemento distorsionante, as mayúsculas, que eu repuno grandemente, bueno, pois porque son así de maniática, e, por exemplo, neste caso, pois hai aquí un erro, xa o collen a propósito. Entón, imaginádevos que acabamos de descargar esta obra, aparecen as pestanas unha vez de que facemos o axuste de material textual. Entón, igual que en Meiga, escollíamos se era unha grabación de son musical ou non musical, unha película, un material de outro tipo. Entón, o lóxico é escoller material textual, porque o predeterminado ten moitísimos outros campos que por defecto non van a aparecer. Entón, nos vai dar erro, e, bueno, de algún xeito intentamos que non ir o máis directamente posible. Entón, bueno, sempre o que hai que mirar é este lápiz. Que temos aquí? Bueno, pois a idade a quen vai dirixida esta obra. Comprobamos que o ano de publicación, sabedes aquí, este tipo de material e a lingua. Entón, porque nós podemos facer a busca cruzada por temática, materia, idade, lingua e soporte. Entón, bueno, pois igual que en Meiga, pero por iso estamos adaptando, isto está en movimento. Entón, sempre non ten ningún sentido non ter a audiencia, porque senón esa busca para un rapaz de, eu que sei, educación para a saúde, ou saúde mental, ou tantísimas obras que hai hoxe en día sobre identidade de xénero, se non as temos marcadas para facer un boletín de recomendacións ou facer un Pinterest con moitos fondos de unha mesma temática para amosarlle aos pais, aos rapaces, aos nosos compañeros, non vai aparecer. Entón, bueno, pois isto é fundamental. Despois vai vir o depósito legal, con tal de que teñamos o ISBN correcto. Ese ISBN tamén era o que en Meiga empregábamos para cargar as portadas ou arrastrar información que tiñamos na nosa rede de bibliotecas. Entón, o ISBN ten que ser o do documento que temos en riba. Despois, a CDU é a profesional.
non vai a aparecer no noso tello. O noso tello era esa pantalla do ítem. Entón, esa CDU é a que ven da Biblioteca Nacional, ou de Rebeca, ou do Library of the Congress, o que fora. Na pestana 1, sabedes, a autora, eu non sei por que hai que poñerlle data ás persoas, porque as señoras non temos idade. Entón, isto está aí porque ven da Biblioteca Nacional ou do que seña. Entón, por que non marcar o autor? Está aí para poñelo. Entón, incluímos esa que pode ser, o que sei, director de cine, compositor, pode ser a tipoloxía do autor que sesa, non? Neste caso é autor. Na pestana 2 era título e autor. Antes o tiñamos todo na mesma pantalla. Entón, o título, os autores, o resto do título, se fai falta, un subtítulo, o que faga falta, a edición que corresponda, despois estes campos bibliográficos, que igual que na pestana 3, son o número de páxinas, o tamaño, si esta obra tivera un pop-up, un mapa ilustrado, unha guía de lectura, calquera outro material que enriqueza a obra, poñeríamos aquí. CD, boletín, ou guía de lectura, o que faga falta. E outras características físicas, hai libros que son de lectura fácil, que son grandes libros. Entón, aquí teníamos esos campos visuales. Collemos o exemplar e como ven, troquelado, poñeríamos esos campos. Na pestana 4, mención de serie. Cantos de vos tedes a Escarlatina, tedes o Diario de Greg, tedes os 5, temos moitísimas coleccións na nosa biblioteca. E os rapaces, ás veces, veñen os megatoxos, os futbolísimos, entón, queres saber se temos todos. Entón, hai que metelos. Entón, as series son interesantes para saber se temos a colección completa ou cantos exemplares temos desa colección. Entón, por que non meter aí os megatoxos e o número? Entón, con picar aquí, vai aparecer o sitio para poñer o número. Que é unha colección de narrativa de Xerais ou literaria de Galaxia ou fora de xogo de Alfaguara, non aporta nada significativo porque os nosos clientes non o van a buscar por aí. Pero, é un dato bibliográfico que dá aí. Despois tiñamos o 5, compra de club de lectura. Isto alguén mo meteu e non é. Nota xeral. A ver, nota xeral incluiríamos se esta obra foi gañadora do Premio Jules Verdes de Xerais, Premio Lazarillo, calquer mención honorífica de White Ravens ou de calquer campo que sexa especial desta obra, non? As mencións, as incluiríamos aí. Nota de contido. Esta obra non a ten, pero imaginadevos unha antoloxía ou unha obra de, rimas e lendas de Becker ou novelas extraordinarias de Edgar Allan Poe. Non todas as edicións teñen as mesmas obras. Entón, aí meteríamos El gato negro, El barril de amontillado, todos esos capítulos nos que consta. Unha obra de referencia, como pode ser, mamíferos ou rochas. Aí meteríamos, en ese libro aparece a balea, aparece o león, aparece o elefante. Entón, meteríamos esos capítulos. Esa é a nota de contido, que nos sirve, ademais, porque se estamos buscando el barril de amontillado, como aparece neste exemplar, que a obra xeral ou a obra completa de, me vai a topar este título nesta obra. E despois, por suposto, o resumo. Co importante que son os resumos, para que os rapaces saiban de que vai a historia e nos non podemos deixar de pensar, atraelos. Entón, o resumen, por suposto, hai que metelo. Para iso as editoriais, as páxinas web dos mesmos autores proporcionan moitísimos recursos neste sentido. E, por último, os destinatarios. Entón, se antes tiñamos o rango de idade na pestana 0, no 008, aquí temos o nivel académico. O nivel académico, sabedes, eu podo ampliálo e poñerlle aquí terceiro e cuarto da ESO, pico aquí 2 veces, entón se despliega a formación profesional. Pensade que non metemos a formación profesional media e superior, porque, máis ou menos equipara a ESO, terceiro e cuarto da ESO e bacharelato. Entón, vos podedes meter aquí Escarlatina. Escarlatina se lee en quinto e sexto de primaria, se lee tamén en primeiro e segundo da ESO. Entón, metemos todas as audiencias que faga falta, porque así imos a cruzar esos datos. Na pestana 6, na pestana 6, e volvo aquí, pestana 0, todo o que dixe está aquí.
Entón, todos os campos, o 008, todo o que tiñamos aquí, a pestana 1, a pestana 2, bueno, pues con todos o autor, o título, o que quepa, os campos bibliográficos, a pestana 4, bueno, pues, os megatoxios e sillón orejero, non? Entón, bueno, pues, todo o que estou mencionando o tedes neste sitio. Entón, a pestana 5, o mesmo. Entón, por exemplo, aquí, a Fiestra de Rodari, os produtos de Tommy Ungerer, porque esta obra é Sete chaves para abrir os soños. Entón, se eu estou buscando unha obra de Tommy Ungerer, bueno, pues, busco ese título, me vai dicir, pois está aquí. Ou se busco Os vellos non deben namorarse, está contido na obra completa, nunha edición da obra completa de Castelao, bueno, pues vai aparecer. Entón, é relevante telo así, non? Entón, bueno, pues sabedes aquí nota xeral, nota de contido, resumo, destinatario. Pestana 6. Esta é unha das madres do Cordero, porque se entramos no catálogo bibliográfico, vamos, no catálogo de materias que pode ter calquer libro, bueno, pues son indecibles, non? Son innumerables. Entón, a asesoría fixo un esforzo importante por facer unha escolla, por facer un resumen, claro. Ao mellor, na súa biblioteca prefiren bullying, eu prefiro acoso. Ou prefiro, bueno, pues, valores, eu poño educación en valores. Entón, hai que ser o máis sintético posible. E, sobre todo, que cada materia vaya coa súa palabra. Non é lóxico poñer valores contos, valores novela, valores novela juvenil. Entón, se podemos limitar a unha palabra soa, bueno, pois moito mellor. Entón, tedes aquí, na página web da página da asesoría de bibliotecas, tedes este encabezado de materias, que, bueno, que son 13 páxinas, me parece. Entón, sí, son 13 páxinas que son unha morea delas, pero hai outra un pouco máis reducida. E vos aínda podedes reducila máis. Entón, bueno, pois esta é de infantil e primaria e de secundaria de adultos, que sabedes que tampouco é tantísimo, non son 13 páxinas. Entón, na página da asesoría a tedes. E agora, bueno, pois... Pero estará próximamente. Bueno, é que eu a saquei dali. Foi un pequeño spoiler de Begoña, pero sí, a publicaremos próximamente. Bueno, sí. Pues nada, pues eu saquei na de asesoría. Porque, sí, mandamos xa. Bueno, vale. Hai unha temporada cando ainda estábamos traballando nela, acabando de maquetala, pero sí, a teredes disponible. Claro, eu cando daba formación así en centros, pues o que facía era, bueno, pues proporcionar unha que tiña eu de andar por casa, e cada centro pues facía a súa escolla, non? Por eso, para non duplicar. Entón, que non debe de ser unha materia? Unha materia non pode ser unha CDU. Entón, literatura francesa é unha CDU, non se pon. Literatura juvenil é unha CDU, non se pon. Ás veces atopo cousas tan curiosas, porque aquí, en esta, o ensino aquí que se ve mellor, non? Entón, aparece nome de persoa, claro. Se unha biografía, pois é lóxico. Se temos aí Alan Turing, bueno, pois a biografía de Alan Turing, pois o poñeríamos aí. Pero, que pasa? Pensade que este programa está pensado non só para nós, sino para outras bibliotecas que teñen outra tipoloxía. Fundacións, biblioteca da Facultade de Medicina, entón ali teñen anais, teñen moitos outros fondos que nós non temos. Entón, o que principalmente imos ter, aparte de algunha biografía, vai a ser materia. Entón, aquí duplicamos cantas nos fagan falta. Lle damos ao cadriño, xa está. Non é lóxico poñer acoso escolar, novela. Non, para que? Bueno, pois a novela é a CDU. Entón, non é preciso. Entón, bueno, pois se tachamos as que non precisemos, familias, drogas, avós, violencia de xénero e Galicia. Vale. Últimamente me estou atopando, por exemplo, aí en termos xeográfico, Departamento de Literatura Galega. Me dis, bueno, pois a novela se desenrola no departamento? Pois non. Entón, aí en termo xeográfico sería, eu que sei, unha novela que se desenrola na Ribeira Sacra, pois poñeríamos Ribeira Sacra. Estou pensando no Cabo do Mundo. Na época da Guerra Civil. Entón, poñeríamos aquí nazis, poñeríamos conflictos bélicos, persecución, bueno, pois calquera campo que sexa relevante, pero non o noso, non o particular da nosa escola. Aquí sería o que estamos aportando, imaginadevos, a Biblioteca Nacional ou a Rebeca, porque ese é o xerme, que os niveis bibliográficos, os exemplares que compartimos todo, é de onde nos decimos, pois eu teño 4, eu teño 3, este é o emprego para tal proxecto. Entón, é interesante que as materias non sexan
non sexan CDUs. Entón, novela juvenil non aporta nada. Eu non vou nas bibliotecas escolares, o maioritariamente que temos é literatura adaptada aos nosos clientes. Quenes son? Xóvenes, xente nova e rapaces máis pequenos. Entón, que podemos ter algunha obra para maiores, para familias, para pais, bueno, vale. Entón, eu non vou a buscar unha obra por ese ítem, vou a buscala por relacións entre familiares, drogadicción, racismo, búsqueda da propia identidade. Entón, esas son as materias fundamentales, non? Entón, despois, na pestana 7, bueno, pois aparecerán esos outros autores. Eu, cando catalogo unha película, poño en autor principal o director, claro, pero non nos podemos esquecer do guionista, dos actores, non imos poñer toda a ficha técnica, porque sería moi longo, pero aqueles actores que, ao mellor, son os relevantes, bueno, pois os incluímos. O guionista, o compositor da banda sonora, todos esos campos. Nunha obra física, unha obra de narrativa, pois temos que meter o ilustrador, o traductor. Por que non? Porque son, bueno, pois ás veces imos buscar a Xosé Tomás que ilustrou esta novela, ou a Víctor Rivas que ilustrou esta outra, porque venga ao noso centro e, bueno, pois vai a asinar esas obras, vale? Entón, bueno, pois esas entradas, esa pestana 7, bueno, pois ten lógica. Se deixei esta aquí porque isto é autor secundarias, non é secundaria, é principal. Xa mencionábamos aquí, entón non a precisamos en este outro lado. Se fora Escarlatina, pois meteríamos aí Víctor Rivas, ou se é outra calquera obra, bueno, pois Roald Dahl, pois Quentin Blake. Entón, os ilustradores, os traductores, os imos meter neste lado. E na última pestana, que é a de enlace, como tiñamos en Meiga, bueno, pois temos aí o enlace que pode ser o da editorial ou pode ser de calquera outra páxina que consideremos de relevancia. Pensade que se temos unha obra, eu que sei, os diálogos de Platón ou unha obra moi xenérica de ecoloxía, bueno, pois ao mellor precisamos meter a páxina de Greenpeace, pero ese campo o poderíamos meter, por exemplo, na nosa pantalla. Aquí podemos poñer unha URL específica do que nos estamos traballando. Entón, esa URL xeral que vamos a compartir todos, pois ten que ser ou ben a da autora, porque Anxo Fariña ten unha páxina web, Laura Gallego tamén, hai moitos autores que incluso teñen páxinas web específicas para as súas coleccións. Entón, bueno, pois é o relevante. Pensade que, por exemplo, estaba aquí, na seguinte, que, por exemplo, as editoriais cada vez máis aportan guías de lectura ou book trailers, aparecen outros contidos que enriquecen a obra. Entón, bueno, pois, eso é o relevante. Entón, con todo isto, bueno, pois, aquí que acabo de corrixir estas outras, pois, a vos seguramente que aparecerá aquí un campo que o 9 que para eliminar do catálogo, o lóxico, bueno, pois, é gardalo sin eliminar. A eliminación se fai cando se fai un expurgo, que, bueno, pois, que todas as obras que ides, os que estades en proceso de migración, bueno, pois sería interesante que primeiro expurgárades, despois comprobárades que o Meiga ten esos campos interesantes e, sobre todo, non deixedes de mirar de reollo a esa materia que nos van a pasar de asesoría e bueno, pois, ao nivel a quen vai dirixido a obra, vale? Entón, nos aquí, nesta pestana, en búsqueda avanzada, que é onde se pode mirar o noso catálogo dende calquera sitio, dende o centro, dende a casa, os rapaces, bueno, pois claro, nos podemos buscar por varias materias. Entón, tema, bueno, pois busco aquí morte, outro tema. Entón, podo empregar varias materias para facer unha busca. Podo especificar o tipo de ítem, porque, bueno, pois pode ser mochila, pode ser maleta. Entón, todos esos campos nos facilita o Coja. Incluso podo poñer, bueno, pois, publicados a partir do 2020. Bueno, pois todas estas obras actualidade. Por suposto, o idioma, a relevancia, podo escoller, bueno, pois de máis antigos a máis preto de nós. E, por suposto, a audiencia a nivel académico. Teño dous campos, entón, como non vou poñelos? Se é unha ferramenta imprescindible para facer unha busca cruzada. Ben, entón, unha cousa que non comentou Eva é que o Coja é un perigo. Cantos de vos, estando na biblioteca fichando, dirías,
Que pena non poder facelo na casa, porque me levaba estes libriños e facía ali na casa e non, teño que facelo aquí físicamente no centro, nese ordenador onde está instalado o Meiga, sabedes. Eu entrei, este é o perigo do Coja, que eu podo correxir, podo catalogar, ahora teño unha morea de películas porque preciso catalogalas e as levei en Semana Santa, e non. A Semana Santa, as vacacións, os fin de semana, fora de noso horario, temos outras cousas que facer, pero unha tentación. E, bueno, espero ter aberto moitas, ou por lo menos transmitido a tranquilidade de que é un programa como outro, pero mellorado, moitísimo mellorado, moito máis. E, por suposto, cando eles buscan calquera obra, poden facer unha selección, unha listaxe de libros de educación para a saúde, libros de valores, de acoso. Entón, poden facer dende esa plataforma que esta é a nosa fiestra, no noso catálogo, en calquera sitio, bueno, pois o temos aí. E, bueno, faltanos esos anexos, esos cadriños que tiñamos no Meiga, no que poñíamos novidades ou noticias, sempre o podemos poñer aquí. Aquí podedes meter, este mes facemos o concurso para as letras galegas de unhos marcapáxinas. Entón podedes poñer aí a convocatoria. Entón, nos facilita esos outros instrumentais, vale? Nada máis. Se hai algunha pregunta, intentaremos contestala. Moitas gracias, Begoña. No sé, tenéis otra por ahí.